Grazas, en primer lugar, por a vosa solidaridade e os vosos aplausos. Eu son Xilberto Camaño, presidente da Asociación Montepindo Parque Natural. O acto de hoxe é un acto de presentación dun libro, Versos no Olimpo. Este libro foi publicado gracias á aportación de 10 euros de 121 persoas, o cal se financiou a publicación do libro, no cal colaboraron poetas de todo o país. Os seus coordinadores foron Francisco Fernández Naval, Emilio Villar, que está aquí comigo. E bueno, un día como hoxe tamén non podo deixar de falar do desgraciado incendio que sufrimos estes días en Carnota, no Monte do Pindo. Teño que dicir que aínda onte o Partido Popular de Carnota, nun pleno extraordinario no cal se pedía a declaración de zona catastrófica para o Monte do Pindo, foron quen de non acudir ao pleno, non personarse, non apoiar a declaración de zona catastrófica e impedir aos veciños que sufriron danos nas súas casas, nos seus bens, as empresas, as cooperativas como a cooperativa de Quilmas Raíña Lupa, a cooperativa ecolóxica, a comunidade de Montes de Caldebarcos, que perdiu os seus cortizos de mel, e toda a xente que perdiu algo do Concello, privarles de recibir algún tipo de axuda ou subvención. Isto ten unha palabra. Estas persoas son uns desgraciados, así de claro. E teño que dicilo. O conselleiro de Medio Ambiente, Agustín Hernández, é culpable. E nun comunicado xa pedimos a súa dimisión por a súa ineficacia e a súa negativa a declaración de Monte Pindo como parque natural. Levamos 3 anos reclamando a súa declaración como parque natural. Un dos motivos é o abandono que sufre o monte. Este incendio, en parte, é debido a que non se gasta ningún euro na súa limpeza, nin limpeza de camiños, nin vigilancia. Se se declara parque natural, a Xunta estaría obrigada a retirar unha partida de cartos para a súa protección. El di que, como estaba con a área LIC, Red Natura 2000, que xa é suficiente. Os resultados xa os vimos. A señora conselleira do Medio Rural, Rosa Quintana, tamén é culpable, tamén debe dimitir. E bueno, non quero, hoxe un día de festa, non quero aburrirvos máis. Deixo vos con Miro Villar. Moitas grazas. Me miro que vos lembre que o día 28 deste mes, sábado, temos un roteiro reivindicativo ao Monte do Pindo, do cal imos salir da aldea de Caldebarcos, da aldea do Pindo e da aldea do Fieiro, na parte de atrás, na Concello de Mazaricos. E todos xuntos, na Laxe da Moa, queremos berrar forte hasta que nos oian en Santiago, na Xunta, Monte Pindo Parque Natural. Tamén, o día 6 de outubro, domingo, temos unha manifestación nacional en Santiago, unha manifestación na defensa dos nosos montes, non só o Monte do Pindo, sino de todos os montes galegos que están sofrendo unha vaga de lumes. Esperamos que todos vos acudades, se é posible, a estes actos. Grazas.